A Xunta e os axentes sociais veñen de asinar o acordo para elaborar o novo Plan Integral de Prevención, Benestar Laboral e Reincorporación ao Traballo. O documento prevé aprobarse no mes de setembro. O acordo foi rubricado polo conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, xunto a representantes da UGT Galicia e da Confederación de Empresarios de Galicia no marco do diálogo social. O plan marcará a folla de ruta para o período 2026-2029 e ten como obxectivo reducir as baixas laborais evitables, reforzar a prevención de riscos, mellorar a xestión das incapacidades temporais e favorecer unha reincorporación saudable ao posto de traballo. O plan recolle tres eixos. O primeiro, pois xa llo fun explicando, é a mellora, o reforzo da prevención do benestar laboral. O segundo é a mellora da atención sanitaria e da xestión da incapacidade temporal por contingencias comuns, con unha participación, como digo, importante da Consellería de Sanidade. Por último, a corresponsabilidade e o uso responsable da prestación. E isto de corresponsabilidade ten que ver tamén con que hai varias organizacións, entidades, que participan, sobre todo no ámbito da incapacidade temporal por contingencias comuns. Sinaladamente, non só o Sergas, sino que tamén a Seguridade Social Estatal. E, polo tanto, o que pedimos é, evidentemente, que todos sexamos capaces de traballar en conxunto para, respetando o dereito á saúde dos traballadores e a autonomía dos profesionais sanitarios, traballar neses marxes de mellora. Entre as principais novidades, Galicia aspira a ser a primeira comunidade autónoma en poñer en marcha un sistema de acompañamento ás persoas traballadoras tras unha baixa laboral para facilitar o seu regreso e evitar recaídas. Entre as medidas que se recollen nos diferentes eixos, todo o que ten que ver co benestar laboral, pois require dunha estrategia que temos que desenvolver tamén en colaboración cos axentes sociais. Levamos, creo que, mecanismos novidosos no que se refire á reincorporación do traballo e un reforzo medios materiais humanos do Instituto de Seguridade e Saúde no Traballo de Galicia, do ISGA. A iniciativa tamén contempla apoio ás empresas, especialmente a autónomos e microempresas, para impulsar medidas de benestar laboral que vayan máis alá das obrigas legais, ademais de actuacións para mellorar a xestión sanitaria das baixas temporais. Creo que con isto trasladamos o que hoxe vimos de validar. Creo que, volvo a repetir, é un fito importantísimo que nun ámbito como é o diálogo social e contando cos axentes sociais somos capaces de poñernos todos de acordo, de establecer este consenso nunha cuestión, nunha problemática multifactorial, complexa, pero que en todo caso afecta tanto o dereito á saúde dos traballadores como tamén a productividade do noso tecido empresarial. E, por tanto, eu creo que aquí temos que ir todos da man e así o estamos facendo con este fito que cumprimos hoxe. Unha vez completada a tramitación administrativa e definida a dotación orzamentaria, a Xunta prevé aprobar o plan no Consello do próximo mes de setembro.